pero ademais gustaría me lervos unha parte que nos mandou no seu currículum, cando se pediu o currículum a presentala, definiuse como activista no movimento ecologista e feminista, sobre todo despois da maternidade dos dous fillos que ten. E ela mesma di, considerase unha defensora do medio rural, xa que representa, e digo nas súas propias palabras, a única saída emancipatoria á crise ambiental, social e cultural que estamos a vivir. Pero temos a sorte de tener encima de la vida. Bueno, moitas gracias. Quería presentarvos tamén a outra persona da cooperativa que me acompaña, que está aí, que é Óscar Freire, que se tedes algunha dúbida ou algunha cuestión a maiores que plantexar que eu non fale aquí dela, pois el tamén nos vai axudar. A Marelante é unha cooperativa que naceu no ano 2013 e sempre conto a mesma historia, porque originariamente a historia parte do Concello de Manzaneda. Non sei se me escuta. Sí, eu parece que non, pero... Non me levo nada ben cos micrófonos, a verdad. Eso, naceu no ano 2013 e o verán anterior o Concello de Manzaneda estuvo asolagado por unha vaga de incendios moi importante. Dentro do Concello, se chamou aos veciños e as veciñas para intentar buscar unha solución a longo plazo, evidentemente, do que estaba acontecendo, e era o abandono do medio rural. Evidentemente, a ninguén se nos escapa, con as causas principales tamén, independentemente da xestión a nivel administración, que aí debatiremos o que queirades, e tamén o abandono do medio rural. En esta reunión no Concello de Manzaneda se plantexaban que alternativas podería ter o monte que estaba tan abandonado para poder intentar salvar esta situación. E unha das propostas que saiu foi intentar aproveitar os soutos que están abandonados no Concello. Como Concello do interior de Galicia e na montaña galega, pois sufrimos o despoboamento e sufrimos o envellecemento da poboación. Que pasa? Que esos soutos que chegan a abarcar casi o 80% da superficie do Concello, cada día os traballa menos xente e quedan soutos que estuveron en producción durante moito tempo e que se poden volver a recuperar esa producción. Entón, foi un pouco o que nos uniu a 10 personas, 6 delas do propio Concello de Manzaneda e de Trives, e 4 que nos achegamos desde as zonas de Ourense e limítrofes. E dai partiu a idea de intentar conseguir que os veciños e as veciñas de Manzaneda nos cederan o uso e xestión desos soutos. E o proceso foi relativamente fácil, tendo en conta que había moita xente, a maioría da xente da cooperativa eran de Manzaneda, co cual salvamos un obstáculo importante, e é que os galegos e as galegas temos moitísimo apego á propiedade, que non é malo nin é bo, é algo que nós temos así, que nos caracteriza. Non nos gusta moito desfacernos das nosas propiedades, pero si temos confianza na persona que nos a xestiona, pois non temos tanto conflito para ceder ese uso. Entón, empezamos por unha persona que nos cedeu esa xestión, e entón decidimos buscar unha figura que aglutinase esa actividade que a vez que era económica era tamén social e era cultural. E decidimos que a nosa figura xurídica tiña que ser unha cooperativa. Aquí vos pon un pouco a introducción da situación do que é a produción da castaña en Galicia. Se producen entre 15.000 e 25.000 toneladas de castaña ao ano, dependendo do ano. Hai 2 anos tuvemos un ano moi complicado, nos tuvemos solamente o 30% da produción. O ano pasado foi mellor e este ano estas chuvias que viñeron agora nos están axudando moito. Temos outras amenazas que xa veremos despois, pero esta é a realidade. E a realidade é que, como vedes aí, hai ronda os 38.000 hectáreas de souto de castaña,
e os principales mercados son estranxeiros. E nós aquí tamén fixemos unha reflexión. Como pasa con moitos produtos do sector primario, a exportación é sin transformar, cando en realidade o valor engadido dos produtos está na transformación. Entón, un paso máis que queríamos dar é, vale, nos vamos a producir en fresco, vamos a vender en fresco, evidentemente, pero vamos a dar un paso máis e vamos a transformar. E vamos a transformar no Concello de Manzaneda, porque aí é onde está a materia prima e a transformación non pode estar en outro sitio. É o que lle debemos ao territorio que nos acolle e ao territorio que nos dá esa producción. Non sería lóxico nin ético irnos ao polígono X a facer a transformación, non? Repito, esa é a nosa filosofía e o noso punto de partida. Aquí vedes as zonas de producción, como vedes a provincia de Ourense 100% productora de castañas, e logo en menor medida a Coruña e Lugo e aquí e Pontevedra, o sea, Coruña pouco, Pontevedra un poquinho máis. O que vos contaba antes é a situación na que naceu Amarelante. No ano 2013, a situación económica e, sobre todo, a nivel mundial e a nivel particular de cada quen de nós que formaba a cooperativa estaba e está e sigue estando, porque cada vez a situación laboral de cada quen é máis inestable e non sabes o que pode pasar mañá. Naquel momento non tiñamos como algo prioritario, non? Intentar crear un proxecto de vida que lle chamábamos, non? O que nos pode dar de comer a nós, pero que lle vai a dar de comer polo menos aos nosos fillos e as nosas fillas. Porque nós, en principio, bueno, pues, algúns e algunhas temos un traballo, outras traballan na cooperativa, ahora mesmo hai un socio traballando a tempo completo na cooperativa e, según temporadas, unha persona máis ou dúas persoas máis. Bueno, agora esperemos unha temporada moi forte e que necesitemos a máis xente traballando, para iso a temos. E o que vos comentaba, non? Envellecemento da poboación e problema ou estructura da propiedade deste país, non? Bueno, temos unhas parcelas moi pequenas que tal e como está montado o sistema económico, se supón que todo o que está máis cerca, máis xunto, máis grande, é moito máis productivo e todas esas cousas. Que en certa maneira é certo, pero a situación que temos é a que temos. E se temos un minifundismo, temos minifundismo e haberá que o mellor traballar. Eu non digo nin política nin económicamente, pero culturalmente e socialmente hai moitas cousas que se poden atallar. É dicir, se tú a unha persona lle dices e traballas a comunicación directa e verdadeira con que realmente vai a supoñer que te ceda a ti un souto e a outra veciña e outro veciño, creemos que ese tipo de concentración de propiedades é moito máis viable e máis fácil que unha forzosa. Pero, bueno, tamén podemos debatir logo e a ver sobre este tema. Pero esta é a situación que temos. Nos ahora mesmo temos 7 hectáreas e media, creo, que era, sí, máis ou menos, casi 600 castiñeiros. E parcelas, 40, 50, moitas. De feito, para recoller a castaña pasamos máis tempo na furgoneta que agachados no suelo. É así. No souto que máis castiñeiros temos, debemos ter 30. máis ou menos, non, menos, bueno, 20, por aí. O sea, quero dicir, a concentración que nos temos se corresponde coa estructura de propiedade que ten este país. E con eso hai que traballar, porque non somos propietarios de terra, nin propietarias de terra, e temos que adecuarnos ao que a xente nos cede, e o que nos cede é isto. É unha explotación comunitaria da terra, iso non me lo dixen antes, porque eleximos esta, porque era que mellor se axeitaba a nosa situación, é dicir, nós temos unha cesión particular e esa cesión particular accedemos despois á cooperativa, ao non ser propietarios é a única maneira que tiñamos de salvar esta situación, e logo hai socios traballadores tamén. O que vos comentaba, empezamos coa produción de castaña fresca, vendemos castaña fresca. Claro, cando tú vendes castaña fresca e non tes non eres o suficientemente grande como para dominar os precios de mercado, que é o que nos pasa aquí tamén, que como cada quen recolle e vende particularmente, non temos posibilidade de dominar o precio do mercado.
Entón, a intermediación domina sobre o precio que se paga. Eso tamén lle fai moito dano ao sector. Porque hasta ahora había unha dinámica que era cando empezamos a recoller e chegan as primeiras castañas te pagan moito, entonces hai moita xente que pensa que ese é o precio durante toda a campaña, pero chega a mitad de final da campaña e o mellor non te dan 60 céntimos por un kilo de castaña. Entón, o feito de ter a posibilidade de que moitos produtores pequenos se agrupen para poder ter certo peso na determinación do precio tamén sería moi importante. E un paso máis que dimos foi a transformación, como vos comentaba, que era castaña seca, fariña de castaña e o último produto foi hai 2 anos que sacamos, hai 2 veranos, máis ben, a bica de castaña. A bica de castaña nos proporcionamos a fariña e a panadeira de Manzaneda pois fai a bica e a vendemos baixo o noso nome e o seu rexistro. Como vos comentaba, é un modelo de xestión. Aquí vedes algunhas fotos dos nosos traballos, sempre manual, por suposto, manual menos a desbrozadora, que nos axuda moito, é a nosa amiga nesta temporada, máis cercana. Este é o proxecto, a denominación do proxecto inicialmente, isto como nos o pensamos no ano 2013. Éramos 5 familias, con os obxectivos, como vos comentaba, a dinamización do medio rural, porque, como dixo na miña presentación, aí está, hai unha problemática ambiental, estamos en plena emerxencia climática, ainda que parece que non, hai xente que non se dá conta ainda, e a solución está aí. E nós, que vivimos moi cerca do rural, tanto aquí en Vigo, que sodes unha grande cidade, para nós, sodes unha grande cidade, como no resto de Galicia, ter o medio rural tan cerca nos abre moitas posibilidades. E sería interesante que desde centros como este pois se lle dese a difusión que se merece o medio rural. Vamos a deixar un pouco de que sexamos. A ver, comer vamos a comer sempre e de algún sitio ten que sair. Aí o deixo. E alguén o ten que producir. Asentamento da poboación e creación de emprego. Entón, nós o que fixemos foi mantener todos soltos, recolección do froito e os produtos derivados. Aquí temos unha identificación de parcelas, as parcelas están registradas no registro de parcelas agrarias. Temos, pois eso, creo que era 40, non sei que non me acordo o número de parcelas, pero moitas, temos moitas. E este é o tipo de traballo que facemos. Nos collimos, como vos conto, castiñeiros moi vellos, centenarios, a maioría deles. Algúns sobreviven, outros non, porque, despois hai outras problemáticas, non? Que se a seca, que se tal. E, facemos as podas e as limpezas, porque despois coller a castaña, se non limpas o souto, mal, xa non se pode. Tardarías máis tempo en atopar a castaña que en recollela. E vacinación que nos proporciona a Consellería de Medio Rural e, claro, queimas controladas, evidentemente, cando limpamos os soutos, procedemos ás queimas cando se pode, evidentemente, non antes nin despois. Aquí vemos algúns dos traballos que temos feito. Estes son os nosos soutos e unha queima controlada, como podedes ver aí. A recollida da castaña manual. Os nosos soutos teñen moitísima pendiente, algúns, para limpalos mal, para recolleros guai, porque casi estás de pé en algún sitio, porque a pendiente te permite estar bastante erguida en algunhas partes. E todo a man, todo o día, desde que amanece hasta que anoitece. E quen quera vir, tamén, estamos abertos a colaboracións varias. A nosa castaña é a que vedes na man, nesa man que hai aí, esa é amarelante, de aí o nome. É a variedade principal no Concello de Ribadavia, no Concello de Manzaneda,
E, bueno, pois hai outras tamén, hai xerta, rapada, varias. Que pasa? Que, bueno, tal e como estaba estructurada a inxerta nos outros, pois o mesmo te sale medio árbol de medio castiñeiro de amarelante, outra media de negral e outro cuarto de outra cousa. Porque aquí se inxertaba, pois como se inxertaba, pois xa está, se fai así e se fai así. A amarelante é unha variedade que é moi apreciada no mercado en fresco porque, como vedes, é moi bonita. É unha castaña moi grande, moi marrón, moi brillante e que a nivel de sabor non é tan dulce como as outras. Entón, en Francia e en Italia, o sea, en Francia sobre todo ten moita aceptación porque ao facer o marrón glacé, pois, non necesita que a castaña teña moito doce. Pero, bueno, esta variedade a vendemos bastante en fresco porque se vende ben. E este a nosa nave, no ano 2014 solicitamos unha axuda a Gader a través do Grupo de Desenvolvemento Rural SIL Vivei na BEA, que nunca me sabe, e nos deron o 45% da inversión total. Nesa inversión o que fixemos foi comprar unha nave, a única nave que había no Concello de Manzaneda en suelo industrial, tuvemos moita sorte, e compramos tamén a calibradora, que é esos embudos que vedes aí a vosa esquerda, creo. Bueno, aqueles. O que tedes aí no medio, donde se depositan as castañas que van a ir por esa cinta que vedes que sube aí donde os ventiladores, e ese cuadrado de metal que vedes aí, ese é o secadeiro. Entón, desde aquí abaixo se transporta por esa cinta as castañas que van ao secadeiro, que está alimentado con biomasa, é un secadeiro de aire quente, que coa biomasa que nos sobra dos castiñeiros, sobre todo as grandes, non? As ramiñas pequenas, non, pero que serían os troncos grandes, van aí. Como vos poño aí, ten unha capacidade de 9.000 kilos, que se convirten en 3.000. Metemos 9.000 e sacamos 3.000. Pero, bueno, me pasei, que? Sí, me pasei. Esta é outra parte, aí onde vedes a David, pois, eso é a peladora. Unha vez que pasan, que a castaña se mete no secadeiro, despois pasai 7 días en función do calibre e determinadas cousas, de aí sale e pasa a peladora. Na peladora sale a que está inteira e despois hai outros dous orificios polos que salen as que están rotas, e da peladora a veces hai que darlle un par de voltas máis porque non sempre se queda pelada, e hasta o ano pasado o pelado final o facíamos a man, unha por unha. Agora nos compramos unha seleccionadora óptica, que estamos moi contentas con eso. Como vos comento, hai castaña de primeira calidade, que está sana e inteira, que é a que iría ao noso produto principal, que sería a castaña seca. Despois está a fariña, que, bueno, que se está rota e está sana, pois vai para a fariña, evidentemente. E despois está que non é apta para consumo humano, que vai para pienso de animales e xa. E estes son os nosos produtos. Este Marcos é o noso traballador que está facendo fariña en ese momento. Este é o muiño, o que vedes aí, un muiño de pedra, estilo tradicional, só que é eléctrico. Vai con luz, pero é hai dúas pedras no interior, igual que un muiño tradicional. Aí vedes a bica de castaña, vedes o envase da castaña seca e a fariña de castaña. Logo temos para pastelerías, restaurantes, o piel de 2,5 kg. E todo está moi ben hasta que chegas a comercializar. A día de hoxe, nos podemos decir que a comercialización non é complicada. Non é complicada, temos onde vender, pero temos que movernos moito. Este verán estuvemos de feiras casi todos os fines de semana.
feira que había en Galicia, feira que íbamos, festa que había, festa que íbamos. Entonces, sí, evidentemente, pues, non estamos falando de que temos unha produción que non somos cuevas. Entón, bueno, pues, o produto ten saída. Estamos falando do transformado, porque a fresca se vende cando se recolle. O sea, é dicir, se nós non temos produto transformado, a nosa industria, o sea, a nosa cooperativa pecharía en novembro. O 31 de novembro pecharíamos e hasta o ano que ven. Pero, bueno, isto nos permite, pois, eso, seguir aumentando, o sea, seguir invertindo na cooperativa e poder ter unha persona que está traballando para toda a promoción e para ventas. Aí vedes a foto de abaixo unha feira de Barcelona, fomos ao Fórum Gastronómico na Coruña e, bueno, tamén a outras feiras, ao longo do país vamos a todas as feiras que podamos ir. Claro, a partir deste mes a cousa se nos complica máis porque hai moitísimo traballo, pero durante todo o verán non paramos. E tamén as visitas. Aí vedes arriba, a primeira foto é unha visita. Hai moita xente. A verdade é que as nosas redes nos funcionan moi ben, traballamos moito cas redes, con Facebook, con Instagram e con Twitter. Entón, a xente nos vai coñecendo, a xente lle gusta o proxecto e nos veñen a ver. Hoxe teníamos unha visita ali de 30 personas tamén. E para a semana temos outra. Entonces, bueno, pues eso tamén, aí tamén se fai venta directa e tamén hai moita xente que trae a outra. E iso tamén o que fai é que dentro en Manzaneda, o sea, os grupos que van normalmente fan outra cousa máis, aparte de vernos a nós. Pois comen, pois durmen, pois se van a ver unha bodega. O sea, non quero dicir que non sexamos dinamizadores do territorio, porque non temos por qué en exclusiva, pero que, bueno, que unha vez que veñen a nosa cooperativa, pois sempre fan algunha outra actividade que deixa certa rentabilidade no concello. E iso era algo que para nós tamén era importante. E, bueno, pois evidentemente temos boa acollida no concello. Isto era un pouco do que vos quería falar, vale? Somos unha cooperativa, temos unha actividade económica e temos, porque todos temos que comer e todo iso está moi ben. Pero nós, cando fundamos a cooperativa, tiñamos claro que había unha vertente económica, que había unha vertente social, que había unha vertente ecolóxica e cultural tamén. Traballamos moito con outras entidades, en este caso o que tedes aquí é un campo de traballo. Bueno, o que viñeron foi un grupo de universitarios de Ourense e estuveron con nós unha fin de semana, pois coñecendo un pouco que serían os traballos da recuperación dun souto. Eles tamén colaboraron a xusta medida, evidentemente, porque non poden facer todas as cousas, pero, bueno, estuveron ali colaborando e coñeceron un pouco como traballábamos e como funcionábamos. Está a Escola de Tempo Libre, é unha asociación cultural e nos todos os nadales o pandigueiro ven a visitar os nenos de Manzaneda porque o levamos nos. E, bueno, o pandigueiro non sei se o coñecedes. Pois, como se chama en Hugo? O apalpador. É o apalpador da zona de Tribes. E, bueno, pois recuperamos esta figura tamén dentro da cooperativa e todos os anos pois ven a ver os nenos e as nenas de Manzaneda e, por suposto, regalos sempre son castaños e chocolate, sempre. O entroido, o sea, somos entroideiras, non podemos evitarlo, estamos en Manzaneda e estamos no centro do entroido. Para nós a colaboración, aparte de participar no entroido porque nos gusta, colaboramos coas asociacións que promoven o entroido de Manzaneda, en concreto o que se chama o Domingo Gordo, que é o día grande en Manzaneda. Hai un desfile do Fulión polas parroquias e acaba na nosa nave. Isto que vedes aquí decorado, eso é a nosa nave. E aí fan o que se chaman os versos. Aí, o que serían as coplas nos maios, pois os versos en Manzaneda se mete todo o mundo con todo o mundo, jajajiji, pero ao final se meten contigo, que iso é importante. Entón, bueno, pois a nós é unha parte tamén que nos gusta resaltar do noso traballo. Nos gusta colaborar porque tamén somos participantes desta festa. Innovación.
Este é un grupo operativo no que participamos o 2016-2017, agora estamos en outro. En este o que se intentaba era buscar alternativas dentro do que sería a produción dos soutos, é dicir, non solamente producimos castañas, sino que nós tamén vas a recoller castañas, te atopas con moito cogomelo, pero non vas feito todo, colles castañas ou colles cogomelos, a cousa non dá pa máis, pero bueno, que sí sabemos que é un aproveitamento importante. En Manzaneda tamén hai produtores de mel, hai apicultores e apicultoras, que tamén o mellor é unha posibilidade. Entón, o que intentamos foi intentar combinar a produción de castiñeiro, a produción de castaña, con aromáticas, o mellor tamén buscarlle unha saída aos residuos, porque nós pelamos as castañas e que facemos con eso que nos sobra? Ou os erizos. Bueno, a Universidade fixo algún estudio con este proxecto sobre a utilidade para a cosmética e, hai algunha publicación, se queredes, pola mando e toda esta historia. Pero, que tamén entendemos que nós estamos nun sector donde hai moito por investigar e moito en o que traballar, porque se está producindo solamente no que se diría a primeira produción, que sería a castaña fresca, cando en realidad, o que digo, o medio rural ten moitas posibilidades e non só as que estamos desenvolvéndonos agora. Nos botamos moito en falta no tema da castaña moita máis investigación. Isto era o que comentaba na miña presentación, que somos unha cooperativa que nos gustaría ser, me gustaría contribuir á transformación social, está na nosa base e nos nosos principios. E unha das razóns polas que vamos a todas estas xornadas que nos convidan é sobre todo para trasladar tamén esta mensaxe. O valor ambiental do castiñeiro, supoño que xa o coñecedes moitísimo, aí vos nomeo algún valor, algunha característica que ten e que, como vedes, son fundamentales se queremos loitar contra os incendios, se queremos loitar contra a desertización e o cambio climático, protexer o solo, depurar o aire, protexer as concas hidrográficas e proporcionar un hábitat de protección a multitude de especies. Non sei como vou, entendo? Acabo xa. Compromiso social, feminista e ecoloxista. Hoxe creo que era necesario, levamos unha semana moi complicada e para nós é un compromiso e por alá por onde vamos o manifestamos. Esa é a nosa porta. A porta da nave, cando se abre e cando se pecha, ten esa mensaxe, porque creemos que temos un compromiso económico, pero temos un compromiso tamén social. Amenazas, xa vos comentei, a avispilla, por suposto, nuestra amiga, enemiga máis bien, pero que aí está, xa me adiante o final. E a seca, que nos pasou hai 2 anos, e o chancro, que, máis ou menos non está aí controlado. E o levamos con toda a alegría que podemos, que tamén está moi ben. E aí está. Moitas gracias.